A Xunta anunciou nas últimas horas que en breve comenzarán a negociar coa Federación Galega de Municipios e Provincias o financiamento do Servizo de Axuda ao Fogar. Dende a FEGAN denunciaban a asfixia de moitos concellos que teñen que poñer cartos ante a falta de recursos. A conselleira de Política Social, Fabiola García, di que compre mellorar ese financiamento, pero lembrou que o Goberno tamén ten que implicarse coa Lei de Dependencia porque a debeda Galicia di máis de 2.500 millóns de euros anuais. Hai tempo que falamos co presidente da FEGAN e queremos retomar esa conversa pois para abordar este e outros asuntos relacionados co financiamento local, porque Alberto Varela falaba nesta mesma sintonía, nesta mesma emisora, de lograr un mellor financiamento local e de limitar competencias este 2025. Alberto Varela, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, dende a FEGAN pedíades unha maior interlocución por parte da Xunta e que este ano pois esa o da consecución das demandas, entre elas pois a mellora do financiamento dos concellos. Sí, por suposto, isto non é unha demanda que vende agora, pero cada vez a situación está máis agravada, cada vez os concellos estamos asumindo competencias de outras administracións e outras asignadas por leis sectoriais e nunca veñen acompañada a financiación correspondente, e a realidade hai servicios, como decías ti mesmo na propia introducción, como é o servicio de axuda no fogar que está lastrando os concellos. É unha boa nova que por parte da Consellería se diga que están dispostos a negociar cos concellos pois unha subida do SAF, pero a realidade é que ese proceso de negociación todavía non comenzou e levamos moitos meses esperando con peticións continuas de reunión e ata agora as nosas chamadas non foron atendidas. A última vez que se puido falar do SAF foi co presidente da Xunta cando se comprometeu a que se iba a plantexar unha subida, pero levamos meses e non houve nin posibilidad de sentarse a negociar. Bueno, pois a conselleira de Política Social asegura que en breve comenzarán a negociar con vostedes este asunto. Nunca tarde se ao final se vai a conseguir o objetivo, pero a realidade é que houve varias xuntanzas solicitadas, ata agora non foron atendidas e estamos tendo máis dificultades que nunca para que os conselleiros estén atendendo os concellos. Eso non pode ser. A interlocución entre todas as administracións debe ser continua para prestar uns bons servizos públicos. O caso é que as queixas veñen por esa falta de financiamento adecuado, digamos, por parte da Xunta e tamén do Goberno do Estado, non? Para o servicio de axuda ao fogar. Os concellos o temos clarísimo, é dicir, a Lei de Dependencia establecía moi claramente que os servicios, o servicio concretamente de axuda no fogar, iba a ser xestionado polos concellos, pero financiado por Estado por Xunta de Galicia. Os porcentaxes teñen que discutilo entre eles que lle corresponde aportar ao Estado, que corresponde á comunidade autónoma. O que non poden facer é que sexan os concellos, as administracións locais, os que estén sufragando a maior parte do servicio. Poñemos o exemplo para que todos o entendamos: se o precio medio por hora está por riba dos 20 euros, en moitos casos chegando aos 24, 25, e por parte de Estado e Xunta solamente estamos recibindo 12 euros, pois a diferencia estamos poñéndola os concellos galegos, pero todos, dende as grandes cidades ata o concello máis pequeno. E calquera pode entender que non é razoable que un concello, por exemplo, cun orzamento de 5 millóns este adicando 1 millón para atender a un servicio tan importante como a axuda no fogar, como a atención dos nosos maiores. Por suposto, por eso estamos facendo os alcaldes por responsabilidade, pero se non toman medidas o resto da administración, é un servicio destinado ao fracaso, e non queremos que eso suceda. Bueno, e vostedes piden pois esa convocatoria da Comisión Estatal de Administración Local e ao mesmo tempo a convocatoria por parte da Xunta da Comisión Galega de Cooperación Local. Sí, por suposto, un organismo que deberíamos convocalos moitas máis veces, pero cando menos, polo menos unha vez ao ano, como está estipulado. E sobre todo nun momento non que está sendo difícil a interlocución con determinados, polo menos con determinados conselleiros. Non digo que con todos, con algún sí que houve reunións, pero con os principais, as cuestións principais que temos maiores dificultades aos concellos, como poden ser os servicios sociais, o axuda no fogar, o que corresponde á Consellería de Política Social, ou tamén a asunción por parte dos Sergas dos servicios de drogodependencia, para o cual tamén se solicitou reunión ao Conselleiro de Sanidade, e non fomos capaces de que houbera esas reunións, así que parece máis pertinente que nunca esa convocatoria dese Consello Galego de Cooperación Local para falar de moitas das cuestións, para falar de financiación, para falar de que hai que avanzar na delimitación de competencias, de todas aquelas cuestións, non que propoña a Federación Galega, sino a que estamos pedindo todos os concellos galegos. Bueno, e hai marxe para un acordo coas administracións? A FEGAN creo que amosamos durante todo este tempo
que somos un organismo que está disposto a chegar a acordos, que os alcaldes estamos acostumados a chegar a acordos e queremos chegar a acordos. Por eso, durante o anterior mandato, no, que eu mesmo tamén era presidente desta federación, se asinaron moitos acordos en determinadas cuestións, todas aquelas que podemos negociar, e se asinaron os acordos. O que si non se conseguiron son os grandes obxectivos que os que necesitamos os concellos, que é unha financiación máis estable, aumentar o Fondo de Cooperación Local, é dicir, para que todos entendamos, que todos os 313 concellos reciban máis financiación da Xunta de Galicia. Por suposto, defendemos tamén o mesmo con respecto ao Estado, e unha maior, como decía, delimitación de competencias de todas aquelas cuestións, porque os poñía moi ben outro día un compañero, un alcalde, que decía que fai anos as dificultades as tiñamos os alcaldes para facer investimentos. Ahora a dificultades é para asumir o gasto corrente, unha gran culpa deso o ten todas as competencias que estamos asumindo que corresponden a outras administracións. Bueno, son moitos concellos, non? Un pouco a marxe de financiamento, parece que moitos, demasiados, quizás volvese a retomar a posibilidade de fusións de concellos, de compartir servizos. Claro, este é un tema que levamos moitos anos con el, pero que parece que non leva a ningures, non? Bueno, este debate por parte da fusión dos concellos acaba de plantexar fai uns meses a Xunta de Galicia, houve unha convocatoria de alcaldes. A realidade que o tempo amosou que hai pouca interese en esas fusións, porque de 313 concellos solamente hubo 2 fusións durante todos estes anos, aínda que este subvencionado por parte da Xunta, que está pois dándolle, digamos, unhas subvencións aparte a aqueles concellos que se o pagan. A realidade é que, tal e como somos as fusións, non pode partir únicamente dun informe técnico, hai moitas máis cuestións que hai que valorar. E a propia é que os galegos e as galegas temos unha identidade moi marcada, un arraigo moi propio en territorio, as nosas tradicións, as nosas culturas, incluso os nomes dos nosos concellos. Pasa en moitos sitios de España e máis todavía en Galicia. Hai sitios todavía en España que acordaron nun referéndum fusionarse, todavía están discutindo o nome. Son moitas as cuestións. Non, creo que non se consigue nada empecinándonos en tratar de obligar casi as fusións, cando pode haber outras fórmulas de aforrar custos, como pode ser mancomunar determinados servicios, ou as mancomunidades voluntarias de concellos que en algúns sitios están funcionando moi ben, están prestando servicios mancomunados e aforrando custos. Bueno, pois esperemos en todo caso que o máis inmediato do que vostedes solicitan pois ese financiamento para o servizo de axuda ao fogar. Alberto Varela, presidente da FEGAN, moitas grazas por estar aquí connosco na Crónica, na Radio Galega. Nada, moitísimas gracias a todos vos, un placer e a vosa disposición para que non queirades.